Estamos a observar un típico asentamento da idade do bronce galego no segundo milenio antes de Cristo. Este é un asentamento paleolítico de hai 20.000 anos. Aquí podedes ver como é un día na vida do clan Dentes de Sable. No Paleolítico eran nómades, é dicir, trasladábanse buscando a comida. Uns pescaban con arpón, outros saían a cazar. Outros preparaban as peles dos animais para facer roupa que cosían con agullas feitas de osos de animais. Vivían en tendas, en covas, nas que pintaban bisontes, cabalos. Escoitade! Este é o ruído que facían as bramadeiras, indicando que xa cazaron o mamut. O lume era moi importante. O lume non só servía para darlles luz e calor, senón que tamén era o lugar para xuntarse e aprender da naturaleza e da sabedoría do chamán.
Benvidas ao Neolítico, tamén coñecido como Pedra Nova. Este período da historia comprendeu tan só uns poucos miles de anos. Algo insignificante en comparación cos máis de 2 millóns de anos que durou o Paleolítico. Pero nel, a sociedade deu pasos de xigante, transformándoa por completo. Os feitos máis importantes son a aparición da agricultura e da gandeiría. Isto deu lugar aos primeiros asentamentos, polo que estamos a falar da transformación dunha sociedade nómada nunha sociedade sedentaria. Tamén se producen cambios importantes nos ritos funerarios e na concepción humana sobre a morte. Testemunha disto son os dólmenes, as primeiras construccións humanas que estaban adicadas aos enterramentos colectivos. Mentres o clan se adica ás súas tarefas diarias, un pequeno grupo afastado do poboado comeza a cheirar algo extraño. Póñense a buscar cal é a orixe dese fedor. Afortunadamente, 2 membros do clan acompañan a este grupo e confirman a peor das novas. Trátase dun membro do clan xa falecido. Axitan as súas bramadeiras para comunicarse co poblado. Escoitaránnos? Parece que sí, e responden do mesmo xeito. Avisan a todo o poblado, pois a nova é de importancia suficiente para ir comprobalo cos seus propios ollos. Ao chegar, todos os membros do clan son testemuñas da mala nova. Así que se dispoñen a preparar o defunto. Cúbreno coas súas mellores vestimentas e adornan o seu corpo. Estes rituais fúnebres do Neolítico descubríronse a través de escavacións arqueolóxicas que revelaron unha serie de prácticas funerarias sorprendentes. Era unha forma de honrar e recordar os defuntos, así como de reafirmar a importancia da comunidade e a continuidade da vida. Os neolíticos consideraban a morte como un evento transcendental, un paso cara a outra vida, polo que era necesario dotalos de todo o necesario para a viaxe ao máis alá.
Estes enterros en tumbas colectivas a miúdo se acompañaban de ofrendas como xoias, armas, comida, utensilios de cociña, ferramentas ou prendas de vestir. A presencia destes obxetos nas tumbas indicaban a importancia da vida cotiá e as creencias religiosas na cultura neolítica. Que será o que nos depara o resto da prehistoria? Estamos observando un típico asentamento da Idade de Bronce, no segundo milenio antes de Cristo. O dominio do traballo con metais supuxo unha das grandes revolucións tecnolóxicas da historia, mellorando os instrumentos de labranza e, sobre todo, supuxo unha evolución extraordinaria das armas. As poboacións nos asentamentos creceron extraordinariamente grazas ás melloras na productividade, o que supuxo unha división máis específica das tarefas, traballadores dos metais, curtidores, alfareiros e unha progresiva estratificación da sociedade, onde observamos xa diferentes clases sociais co uso de xoias como símbolo de riqueza. O comercio irá adquirindo unha importancia cada vez maior, sobre todo a través do troco de obxetos preciosos como cunchas ou minerais necesarios para fundir.
aparece un novo tipo de arte que rompe coas tradicións anteriores, os petroglifos. E na guerra, a evolución das armas suporá un recrudecemento dos enfrontamentos polo territorio e aumento do prestixio do belicismo. Todo aquel que piense que la vida es
aquel que piense que la vida es desigual tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura, hay que vivirla. Todo aquel que piense que está solo y que está mal tiene que saber que no es así, que en la vida no hay nadie solo, siempre hay alguien. Ay, no hay que llorar, llorar, la vida es un carnaval, es más bello vivir cantando. Oh, ay, no hay que llorar, llorar, la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Oh, ay, no hay que llorar, llorar, la vida es un carnaval, es más bello vivir cantando. Oh, ay, no hay que llorar, llorar, la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Todo aquel que piense que la vida siempre es cruel tiene que saber que no es así, que tan solo hay momentos malos y todo pasa. Todo aquel que piense que esto nunca va a cambiar tiene que saber que no es así, que al mal tiempo buena cara y todo cambia. Ay, no hay que llorar, llorar, la vida es un carnaval y es más bello vivir cantando. Oh, ay, no hay que llorar, llorar, la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Oh, ay, no hay que llorar, llorar, la vida es un carnaval, es más bello vivir cantando. Oh, ay, no hay que llorar, llorar, la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Carnaval, Es para reír, no hay que llorar. para gozar, Carnaval, para hay disfrutar. que vivir cantando. Carnaval, La vida es un carnaval, que llorar. todo podemos cantar. Carnaval, Ay, señores, cantando. Carnaval, todo aquel que piense que llorar. que la vida es cruel Carnaval, nunca estará solo, vivir cantando. Dios está con él. Para aquellos que se quejan tanto, para aquellos que solo critican, para aquellos que usan las armas, para aquellos que nos contaminan, para aquellos que hacen la guerra, para aquellos que viven pecando, para aquellos que nos maltratan, para aquellos que nos contagian.